Fai 30 anos e un día apareceu un xogo que influiu e deu a coñecer a PlayStation 1 tal como a coñecimos agora, con todo o que iso supuxo. Saúdos de Gordillo, isto é un día un xogo. Hoxe imos co xogo que popularizou e demostrou o potencial dos gráficos en 3 dimensións. Falamos do Virtua Fighter. O 28 de novembro de 1993 foi o día que saiu este xogo con personaxes poligonais. Non se trata do primeiro xogo en 3 dimensións, temos exemplos desde xa os 70, pero sí que a máquina arcade de Sega, o Model 1, abriu o número de posibilidades deste tipo de gráficos. Primeiro no 92 con xogo de carreiras Virtua Racing e un ano despois con este Virtua Fighter, que foi o primeiro xogo 3D de loita e que ademais influiu no xénero e na industria en xeral. O xogo danos un elenco de 8 personaxes, cada un cun estilo de loita, e segue a liña de outros arcades de loita como Street Fighter 2 en ir superando combates até chegar a un xefe final, neste caso unha robot chamada Dural, que combinaba movementos de todas as personaxes. O chamotivo do xogo non queda só no visual, senón que introduce unha serie de propostas que influíron a futuros xogos do xénero. Primeiro, temos un sistema máis simplificado de botóns que os que estaban aparecendo no xénero. Pasamos dos 6 botóns de golpes a un botón para puñadas, outro para patadas e outro para a garda. Malia esta simplificación, as personaxes gozaban con gran variedade de movementos ao facer distintas combinacións do botón de dirección co de puñadas e patadas. Un estilo de control do que logo veron xogos como Tekken ou Dead or Alive. Ademais, introduciu outro elemento, o ring out, o caer fora do escenario, xa que os distintos tatamis nos que loitábamos tiñan unha fin, e se caíamos por eles significaba que perdíamos ese asalto, o cal daba tamén certa estrategia e posibilidade de darlle a volta ás rondas nas que estivésemos máis apurados, máis contra as cordas. Ademais, isto xa na parte máis visual e superficial, contábamos cunha repetición desde distintos ángulos dos últimos golpes antes dun KO. Repasemos as personaxes. Temos a Akira Yuki como clásico líder do elenco, inspirado nun artista marcial moi reputado do Xapón, Masaki Satake. Tamén teríamos a Lao Chan, que ten un aire a Tao Pai Pai de Bola de Dragón, e iso é porque estaba inspirado nel. Por iso, a filla de Lao, que tamén aparece no elenco, chamase Pai. Sí, é confuso, a filla é Pai e o pai é Lao, pero... Temos tamén os irmáns Bryant, Jackie e Sara, o primeiro un mecánico con cabelos de super guerreiro do espacio de Son Goku, e Sara estará inspirada en Sarah Connor de Terminator 2. Despois temos o australiano Jeffrey, que estaba inspirado no loitador Willie Williams, coñecido como o Mata-Osos. Kage sería un ninja xenérico e Wolf, aínda que non ten unha inspiración recoñecida, sí que encaixaba moito co estilo de loita que víamos no Pressing Catch, o da WWE, do wrestling, do que saía Hulk Hogan nos da miña época. E por último, xa mencionamos antes, a robot Dural como xefe final. Pode que estas personaxes non sexan super carismáticas no seu deseño, pero sí que tiñan unha personalidade ben marcada no seu estilo de loita e animación. Estamos a falar de que xa son personaxes animadas usando tecnoloxía de captura de movementos e é este un dos puntos fortes, xa que serán das personaxes máis realistas en canto a súa animación que veremos duns anos en diante. Así que iso, a parte crible está na súa animación, non no seu deseño, que agora parecería que estamos cun xogo de loita con figuras feitas por papiroflexia. O xogo deu o salto ás consolas na Sega Saturn, que se viu como xogo de lanzamento coa consola nos distintos territorios durante os anos 94 e 95, e aquí foi cando o descubrín eu, e a verdade é que foi un salto importante con respecto a xogos que tiña na Mega Drive do xénero, como poden ser o Eternal Champions. Así que tamén foi o meu salto ás 3D e tamén ao sistema de CDs, co cal tamén se facía notar no apartado de audio. Iso sí, recoñezo que me seguían parecendo máis chulas as personaxes do Street Fighter 2, ese que vía nas recreativas.
e, aínda que se deixaba xogar bastante ben, non era unha conversión perfecta do arcade e na Saturn daba a impresión de que os gráficos rompían en comparación coa solidez que transmitían os gráficos de arcade, tanto Model 1 e logo posteriormente Model 2. Tanto foi así que Virtua Fighter contou cunha revisión en menos dun ano, Virtua Fighter Remix, na que se fixo un redeseño de niveis e personaxes, sería empregando texturas para definir os elementos do xogo, aínda que hei de dicir que lle vexo máis encanto aos monicreques que serían agora a pura definición de estética low poly. Virtua Fighter tamén contou con versións para 32X, a cogomelo / expansión da Mega Drive e para Windows. A segunda parte sería o xogo máis vendido da Sega Saturn e actualmente a franquía está un pouco estancada no número 5, que tivo unha revisión en 2021 e acaba de sair agora para recreativas no Xapón unha reedición con xogo en liña do Virtua Fighter 3. O legado deste Virtua Fighter está en como amosou o potencial dunhas animacións realistas en personaxes humanas e, como dicíamos ao comezo, foi un xogo chave no desenvolvemento da primeira PlayStation, que de primeiras en Sony barallaban ser unha máquina centrada en gráficos dúas dimensións, por ser unha opción máis económica e porque os xogos en 3D había certas dúbidas da súa viabilidade, de se poderían funcionar. Tras o éxito desta recreativa de Sega, acabou o debate e Sony apostou por unha máquina que manexase xogos en 3 dimensións. E o demais xa o sabedes. Aínda non citei que detrás deste xogo atopase o estudio máis lonxevo de Sega, a M2, e este xogo foi dirixido por Yu Suzuki, creador de clásicos como OutRun, Space Harrier ou Hang-On, e que desenvolveu un RPG sobre as bases deste Virtua Fighter, o que ia ser o Virtua Fighter RPG e que finalmente se chamou Shenmue, que igual vos quere soar. O cal non é de extrañar que o sucesor espiritual do Shenmue, o Yakuza, pois tamén teña inspiración no Virtua Fighter e varios dos Virtua Fighter estén disponibles para xogar nas recreativas do propio Yakuza. Pero de momento non está este Virtua Fighter primeiro, o original. Así que para xogar o Virtua Fighter original quédanos atopar a versión de Saturn ou buscar a de Windows por aí na Abandonware, ou se non está tamén na mini consola a Astro City Mini, que pode ser interesante se vos interesan tamén o resto de recreativas de Sega, pero xa vos digo que tamén igual o desembolso non está a par. Se vos interesa máis saber sobre esta consola, Astro City Mini, temos un vídeo que tamén tedes aquí na descripción deste capítulo. Isto é Un Día Un Xogo, o micropodcast de Recuncho Gamer que tes en YouTube, Spotify e máis plataformas. Se che gusta o que facemos, necesitamos da tua axuda. Temos un Patreon no que apoiándonos poderás tamén escoller os contidos que aparecerán nas distintas seccións, como neste podcast, e tamén aparecerán nos créditos e outra serie de recompensas. Ademais, se estás no YouTube, pois deixa aí un like e suscríbete que nos axudará moito para seguir crecendo. Mañá, outro xogo.